Gran xornada para o fútbol da Preferente Futgal. O Dumbría conseguiu unha vitoria crucial vencendo a Cidade de Ribeira por 2-1, grazas a un gol de penalti nos últimos instantes. Pola súa banda, o Puebla pelexou e gañou con autoridade ao Oeste de Sofán por 4-0. A xogada máis agardada do Dumbría na Preferente Futgal tivo lugar esta fin de semana no Conco. O equipo local, que non gañaba dende fai 5 semanas, recibiu a Cidade de Ribeira, un rival directo na súa loita pola permanencia. Despois dunha primeira parte na que os de Pablo Conde non conseguiron desbordar a defensa visitante, foi Mario quen, á falta de 20 minutos para o final, logrou o empate con un gran disparo que se colou na escuadra. Pero, cando o empate semellaba a opción máis probable, un penalti a favor do Dumbría no último minuto do partido fixo que Diego Estévez se convertese no héroe da xornada. O de Fisterra non fallou dende os 11 metros e con este gol completaba unha actuación brillante ao marcar o seu 8º gol nesta tempada. O Dumbría levouse finalmente os 3 puntos, vencendo por 2-1 ao Cidade de Ribeira e sitúase na 12ª posición con 19 puntos, deixando aos visitantes que caeron nesta ocasión na 13ª posición con 17 puntos. O Puebla tamén sumou unha gran vitoria por 4-0 frente ao Sofán. O equipo local mantivo o dominio do partido dende o inicio e xa na primeira metade logrou poñerse por diante cun gol que levou a vantaxe ao descanso. Tras este, o equipo barbanzán saiu con moita forza e seguiu marcando sen piedade. Con goles ao longo da segunda parte, o Puebla conseguiu sentenciar o encontro cun 4-0 que deixa claro o seu bo momento. Este resultado sitúa ao Puebla na 10ª posición da clasificación, con 20 puntos, despois dunha vitoria que incrementa as súas opcións para pelexar por un posto mellor na táboa.